señora concelleira de Igualdade e Normalización Lingüística, Uxía Blanco, señor inspector, a todas e a todos, bo día, estamos aquí reunidos para facer o concerto de final de curso da Orquestra Son das Flores. Hoxe é un día moi especial para nós, estamos encantados de que compartades con todos os nenos e co resto da comunidade educativa. Antes de comenzar o concerto, vamos a chamar aquí ao escenario a Lucía para que nos dé unhas palabriñas de parte do Concello. Todos os días a todas e a todos vos. Bueno, quería dicirvos que estamos moi orgullosos. Todas as persoas, penso que de Vigo e de todas partes, e o Concello de Vigo, estamos moi orgullosas do que vos facedes. E dicirvos que o alcalde vos manda un abrazo forte e que desde o Concello imos vos apoiar todo o que poidamos porque facedes algo absolutamente maravilloso. Quería felicitar a toda a comunidade educativa e tamén os pais e as nais que facedes porque os vosos fillos reciban este ensino que realmente é algo transformador das súas vidas. Moitísimas grazas. Bueno, ese día pois quisemos compartir con todos vos o traballo dese primeiro curso académico. Hoxe volvemos a estar aquí no mesmo escenario e como segundo ano, non? O segundo curso. Dende entón, dende ese suño do ano pasado, pois pasaron na orquestra moitísimas cousas, moitísimos momentos importantes que houve. Este ano, este curso académico empezou este novo curso con novos nenos e nenas que chegaron ao cole e que quixeron incorporarse tamén á Orquestra Son das Flores. Entón, que pasou? Pois tivemos que crear unha nova orquestra. En outubro deste 2022, ademais da orquestra que xa tiñamos do ano pasado dos nenos e nenas a veteranos, pois tivemos que crear outra orquestriña de instrumentos de cartón. Eles mesmos tiveron que construílos porque, claro, ainda non tiñamos instrumentos para estes todos novos. E, bueno, construímos os instrumentos de cartón, fixemos unha nova orquestra de cartón e durante este primeiro trimestre do curso estiveron convivindo as dúas orquestras, a orquestra de instrumentos de cartón e a orquestra de instrumentos reais. Así chegamos a Nadal, neste auditorio fixemos o concerto de Nadal das dúas orquestras e xa, afortunadamente, dende xaneiro deste curso, deste ano xa 2023, e grazas as doazóns que fomos recibindo de moitos e moitas persoas, pois conseguimos que todos os nenos sustituíran ese instrumento de cartón por o real e unificamos as dúas orquestras nesta orquestra que tendes hoxe aquí diante. Esta orquestra de 40 nenos e nenas na que todos teñen os seus instrumentos reais. É certo que hoxe veñen tamén con instrumentos de cartón, porque vamos a facer algúns temas con instrumentos de cartón para amosarvos como é o noso traballo, pero afortunadamente todos teñen eses instrumentos. Entón, iso puido suceder, fíxose posible gracias a esas persoas de gran corazón, padriños e madriñas destes nenos e nenas que durante este ano pois foron facendo esas doazóns tanto de instrumentos como doazóns económicas. Tamén, falando de cousas importantes que sucederon durante este curso, pois os lazos de colaboración con entidades, tanto entidades como particulares, foron extendéndose. Ademais de seguir contando coa colaboración da Fundación Acción Social por la Música, que dende Madrid pois nos brinda todo o seu apoio dende o inicio do proxecto, este ano, en outubro, fixemos unha colaboración co Conservatorio Superior de Música de Vigo, por medio da cal, pois, 6 alumnas do Conservatorio estiveron traballando con nós neste proxecto, facendo as súas prácticas con nós neste proxecto, Son das Flores. Ademais, a Fundación Paideia tamén axudounos a afrontar os gastos de funcionamento e a adquirir tamén algúns instrumentos que nos facían falta. E a máis recente das colaboracións coa Asociación Galicia Fide, da que falaremos un poquinho máis adiante no concerto. Bueno, durante este curso, facendo memoria, pois tocamos en diferentes escenarios, en escenarios moi importantes, no Auditorio Martín Codax do Conservatorio Superior, neste auditorio xa tocamos en varias ocasións, no Museo Verbum, e próximamente faremos a nosa primeira viaxe a Madrid. Estamos deseosos de irnos, verdade? Estamos con unhas ganas para tocar no Teatro Apolo a próxima semana. Se ven, hai que dicir tamén que tivemos que renunciar a oportunidades moi
importantes e oportunidades increíbles que nos surdiron, invitáronnos a participar nun concerto na Sala Sinfónica do Auditorio Nacional, tamén en Madrid. Desafortunadamente, por cuestións económicas, tivemos que renunciar, a pesar de que xa tiveramos montado o repertorio e todo, no último momento non pudemos facer a viaxe por culpa de cuestións económicas, que é o que desexamos, que estas trabas que estamos tendo un pouco para manternos no tempo, estas dificultades, que vayamos solventándoas e que pouco a pouco confiamos moito nas administracións en que, como dicía Ben Uxía, pois se vayan involucrando, implicando, para que non perdamos ninguna oportunidade, que podamos ir a todas estas experiencias, que non nos perdamos ninguna. Bueno, pois, seguindo coas cousas maravillosas que sucederon este ano, pois sucederonos outra cousa fantástica, que foi que nos compuseron unha canción para nós mesmos, para a Orquesta Son das Flores. O compositor e gran músico Ernesto Campos pois non dubidou ni un segundo en canto lle pedimos que queríamos, se nos podía compor unha canción para nós, que falara de nós, pois o momento xa se puso con ela. E saquemos a nosa canción, a canción Son das Flores. E incluso tamén participamos nunha grabación dunha canción profesional con Suso Valcárcel, músico tamén desta cidade, que queremos moitísimo, implicadísimo no proxecto, e que bueno, invitou aos nenos e nenas de Son das Flores a facer os coros en inglés, nada máis e nada menos, da súa segunda canción. Gravamos como transformamos a aula de música en un estudio de grabación e saliu unha cousa maravillosa que próximamente escoitaredes. E bueno, en canto ao impacto que tivo Son das Flores nos nenos e nenas, no resto da comunidade educativa, pois o que sempre vos transmito, estamos super contentos e contentas cos resultados deste proxecto. Se están superando con creces as nosas expectativas. Convertiuse o noso cole nese lugar de ocio educativo saudable polas tardes, que os nenos e nenas veñen contentos e felices ali polas tardes a aprender a tocar un instrumento, sí, pero a aprender moitísimas outras cousas tamén. Estamos utilizando a música como esa ferramenta de transformación social, de desenvolvemento persoal dos nenos, que lles está axudando a adquirir unha serie de valores e virtudes que trasladará ao seu día a día, a súa vida, desenvolvendo a súa atención, a responsabilidade, a concentración. Bueno, en fin, a verdade é que todo positivo, non hai que dicir nada en negativo. Así que o balance deste curso moi positivo e nos sentimos moi felices. E sen máis, pois vamos a comezar o concerto que queredes todos, escoitar como soa a Orquesta Son das Flores. Nesta ocasión, pois os nenos e nenas son os realmente protagonistas deste concerto e van facer eles as presentacións de todas as cancións. Así que vamos a chamar o escenario adiante, que saian para adiante, Fabiana e Irina. Benvidos ao concerto de final de curso da Orquesta Son das Flores. Hoxe queríamos traervos unha mostra da evolución da orquesta neste curso, desde os instrumentos de cartón hasta pedagóxico e musical, que iremos explicando en cada momento. Antes de comenzar a nosa concertina dará unha afinación. Vale, pois continuamos. Por favor, que saia Mila e Ada. Comenzamos con un swing orquestal. Esta canción la aprendimos cuando teníamos los instrumentos de cartón. La letra hace ilusión a estos instrumentos. Pero como xa temos instrumentos reais, decidimos ampliar a letra e contar así un pouco da historia da nosa orquestra.
prestade atención á súa letra e a descubriredes. Bueno, nesta canción, como estaban explicando Mila e Ada, o swing orquestral fala da nosa historia de como fomos cambiando instrumentos de cartón e instrumentos reais, por iso que algúns deles estarán con instrumentos de cartón, colledes os de instrumentos de cartón os que vos corresponda, e instrumentos reais. E escoitade ben a letra, como dicía Ada, porque conta a nosa historia. A seguinte presentación, Dania, Santi e Mandiara. A continuación tocaremos o rock da Punta Talón. Este rock xa o tocamos con instrumentos reais. Pero como vamos a ver, non te preocupes. Contas palabras. Esta vez tocamos sempre con instrumentos reais agora, pero que facemos hoxe? Hoxe vamos a facer de todo. A continuación tocaremos o rock da Punta Talón. Este rock na actualidade o tocamos xa con instrumentos reais, pero como queríamos amosarnos como era o noso traballo cando teníamos instrumentos reais, cando non teníamos instrumentos reais, hoxe volveremos a interpretarlo como facíamos ao principio con instrumentos de cartón. Pois ben, significaba cada canción ten un objetivo e neste hemos aprendido as partes do arco. Pero ademais tamén con esta canción aprendimos dúas técnicas de ataque co arco, así que estade ben atentos á letra a ver se a descubrides. Bueno, pois vamos entón a tocar o rock de la Punta Talón, como explicaron, e o vamos a hacer todos con instrumentos de cartón. Vale, como decía Dania, agora xa o tocamos con instrumentos reais, pero como queremos que vexades como traballamos con os instrumentos de cartón, vamos a hacerlo. Bueno, pois chamamos agora a Alex, Yasan, Gino, Aisa e Gabriela, todos ao escenario. Chegamos a un momento do concerto no que xa vamos a coller os instrumentos reais. Estes instrumentos son todos froitos de doazóns, así que queremos agradecer a generosidade de todas as persoas. E queremos destacar tamén a colaboración que nos brindou o inicio e nos segue a brindar a tenda de música Ópera Prima. Ademais de técnicos co instrumento nos nosos encontros
musicais aprendemos conceptos de linguaxe musical. Sempre o facemos dunha maneira práctica, utilizando o instrumento e mediante cancións. Imos a tocar a canción das figuras musicais. Muy bien. Bueno, pues como explica... Ademais de aprender a pasar o arco, fomos aprendendo outras técnicas como fixen coa canción que ven a continuación, a canción do Pichicato. Que íbamos tocar se llámase O Criliño. Con ela aprendimos a posicionar o primer dedo. Con ella aprendimos a posicionar o primer dedo e ademais para facer o griliño da canción aprendimos a utilizar técnicas extendidas. Veredes como. Unha parte do concerto no que tocaremos 3 cancións de 3 estilos musicais diferentes. Punto final que a nos vainos que nos gustan todos os estilos musicais. Que a nos vainos que nos gusta todo. O sea, que tocamos un rock, como unha polka, como un boogie blues, como todo. Que a nos vainos todo tipo de música. Comenzaremos con un rock, logo tocaremos unha polka e despois un blues. Aí va o rock. Que non presentéis ali ao escenario Paula, a profe Paula de violín e viola, que vai a axudar a presentar.
toca a polca. Se alguén se anima, pode bailala. Como prometimos, agora tocaremos o Boogie Blues. Chegamos a un momento do concerto moi especial para nós, pois vamos a tocar a nosa a canción Son das Flores. No mes pasado, en abril, pedimoslle ao gran compositor e músico vigués Ernesto Campos que nos compuxera unha canción para nós, que falara de nós, que se convertira así na nosa canción. E así agasaronos cunha fermosa canción coa letra xa de amor e unha música adaptada ao noso nivel para que todos podamos tocar. Imos concertar a letra para que non perdades detalle do que di, pois esta canción somos nós, a orquesta Son das Flores. Bueno, pois como decían os nenos e nenas, aí vai a nosa canción, a canción Son das Flores. Podedes ver aí a letra, para que vexades esa letra tan hermosa que nos escribiu Ernesto Campos, como decían, adaptada tamén para que todos os nenos e nenas da casa puidan tocala, estiveran adaptados ao nivel. Esperemos que vos guste tanto como nos encanta. Esta canción
decíamos que fala da nosa orquestra, fala de nós, tamén vai haber algúns nenos e nenas cos seus instrumentos de cartón e outros cos instrumentos reais para mostrar o que foi o proxecto durante este ano. Bueno, pois chegamos ao momento do concerto, xa estamos, xa pasamos o cuadro, xa estamos chegando ao final. Imos facer agora unha pausa musical para dar facer público un anuncio moi especial, Bueno, como vos comentaba ao principio do concerto, a colaboración máis recente que temos é coa Asociación Galicia Fidel, que se atopamos con nós, e vamos a chamar aquí ao director da asociación, Alfonso Franco, para que suba a darnos este notición, vale? Vamos a empezar. Bueno, bo día a todos e a todas. A noticia, bueno, que falaba Sandra, é que nós, bueno, eu dixo unha asociación cultural que se chama Galicia Fidel e que hai 13 anos empezamos cun proxecto moi bonito, así, tan bonito como vos, o cual yo menos, porque vos é tan bonito que non se pode superar. E hai 13 anos empezamos a facer un curso, un campamento na illa de San Simón, na que rapaciños que tocaban o violín moi poquinho, pois empezaron a tocar música tradicional galega, o violín. Neste caso, nós, o que facemos é tocar música galega, música de transmisión oral, non tocamos con partituras, pero, bueno, era unha nova cousa que sucedía, ¿no?, dentro do mundo do violín. E despois deses 13 anos, estes rapaciños e rapaciñas se convertiron, como son agora, que tocan estupendamente. Moitos deles son profesionais, están grabando discos, están indo por todo o mundo tocando. Así que, bueno, nada, estou vos mirando e teño unhas ganas de que pase o tempo poder vervos tocando e pasando polo mundo adiante a vosa música. E así, como nós, bueno, quixemos apoiar nese momento cando empezamos a xente que empeza, pois queremos tamén apoiarvos a vos. E neste campamento que facemos durante unha semana na illa de San Simón, pois temos un sistema de becas e queríamos que dúas desas becas pois fora este ano para o voso traballo. Dous compañeros desta orquesta pois van a ter a sorte de poder ir a pasar unha semana con outros rapaces, con outras rapazas, a disfrutar da illa de San Simón, da música tradicional, do violín, do violonchelo. Bueno, pois para iso veño hoxe aquí a
facer entrega, non? Bueno, pues les pedimos que fixeran un vídeo e que se presentaran a esta convocatoria e al final tuvimos que decidir, foi ben duro decidir entre todos eles a quen lle concedíamos, pero bueno, pensamos que lle pode sacar moito partido estas dúas rapaciñas, que unha delas se chama Milagro Rigueiro Picado. A outra, Ámbar Gabriela Noguera Bande. Muchísimas grazas a Alfonso, a Asociación Galicia Fidel, por brindar a orquestra. As becas están abertas para todos os nenos que quixeran presentar a candidatura. Nesta ocasión había que seleccionar, solo hubo dúas, pero sabemos que vais pasar, bueno, genial, eso está garantizado. Muchísimas grazas. Bueno, con este gran notición, pois chegamos ao final do concerto. Entón vamos a facer a última canción, a canción do adiós. Esta canción fala das distintas seccións da orquestra. Entón, aproveitando que vamos a facer a presentación das seccións, vamos a presentar a todos estes musicazos que estamos no escenario. Entón vamos a pedir que se levante a sección de violins. Vou presentalos un a un e logo lle damos un forte aplauso a toda a sección, vale? Entón, se levanta aquí saludando para que vos vayan identificando, vale? Na sección de violins, entón, temos dende a primeira fila, Luciana, Lua, Susa, Alba, Tania, saudade para que sepan quen sodes, vos sodes tantos. Na segunda fila temos a Kiara, a Susana, a Ada, a Mina, Marc e Yasan. E na terceira fila temos a Irina, a Joao, a Ana, a Falu, a Analía e a Inoa. Entón, un forte aplauso para a sección de violins. Logo temos a sección de violas. Levantámonos as violas. Bueno, na primeira fila temos a Gabriela e a Enbei. Na segunda fila temos a Brian, a Selena e a Ámbar. E na terceira a Uriel e a Gwen. Damos un aplauso a sección de violas de brazo. Porque tamén temos agora as nosas dúas de lagambistas, a Chantal e a Miranda, a súa viola da gamba. Temos na sección de chelos, nos levantamos, sección de chelos. Na primeira fila temos a Mila, a Cassandra, na segunda Mandiara, Abbas, Alex, e na terceira Aisha, Estefi, levántate por aí, que non se che ve, e Santi. Un aplauso para no fondo temos os contrabaixos, dende a vosa dereita Manu, Gino, Fabi e Alan. Bueno, esa que presento os músicos, pero tamén presentar o equipazo que temos en Sol das Flores. Todos os profesores que están por aquí, os profesores que están por aí, que fan que estes nenos, estas nenas demos o mellor cada día. Entón quero que se levanten tamén e que saúden Plácido, un aplauso para Plácido, para Cris, que están de bambalinas por aí sempre, Paula, a profe Paula, Antonio, que anda por aí, Antonio está por aí, Caterina, e bueno, outra profe que hoxe non está con nós, a Ruiz, a profe Viola da Gamba, pero que lle mandamos unha aperta moi grande. Quero tamén aos compañeros do equipo directivo, a Sandra e a Rafa, non vos vexo, non estáis por aí, que tamén sodes unha peza clave. E a profe Merce, que tamén sempre está por aí apoiando 100%, aplauso para o merecido para a profe Merce, e para todo o claustro de profes profe Vicente Risco, que facedes que cada día estes nenos e estas nenas den o mellor deles. Pero bueno, hoxe vamos a facer unha mención especial, porque hoxe é o último día que está con nós a nosa queridísima Caterina. Ven, Caterina, vente para aquí. Bueno, Caterina estuvo durante todo este curso con nós. Tivemos esta enorme sorte de tela con nós a Caterina, foi un placer.
foi alumna Erasmus do Conservatorio Superior e dende o principio se implicou no proxecto dun xeito, bueno, aparte de super profesional, porque é unha profesional tremenda, con toda a súa paciencia, sempre. Coa súa paciencia, nos repetimos, e ela aí, coa súa paciencia, no piano. Así que queremos todos dar un forte aplauso a Caterina e agradecerle. Caterina, para o seu país, volve a Ucrania en 2 días para estar con muchas ganas de regresar coa súa familia, que está ali. E entón, solo temos palabras de agradecemento, decirte que vas a estar sempre con nós nos nosos corazóns e que para sempre está un pedacinho de ti. Queremos darse, espera, un momentinho, que te vai dar Miranda, ves que lle vamos a dar unha cousiña a Caterina, para que leve no avión ese acorde de Son das Flores. Bueno, aparte deste momento tan emotivo que queremos moitísima a Caterina, tamén hoxe queremos tamén destacar a outra persoa que sei que me vai a matar logo, é a profe Cris, se está mirando para outro lado. A profe Cris, ven aquí, Cris. Mirade, a profe Cris está implicada no proxecto de xeito completamente voluntario, regalándonos a son desde o ano pasado, desde o curso pasado, de maneira voluntaria, regalándonos non só o seu tempo, sino tamén o seu cariño. E sempre aí, entre bambalinas, sempre escondida. Entón, hoxe queremos que non, que pases así, que saias ao escenario. Santi, daslle unha cousiña a profe Cris? No, Cris sigue con nós, solo que é que non temos ningún detalle consigo, entón, la voy a meter. Que temos este detalle coa profe Cris, pero que traballa conjuntamente codo a codo con o resto do maravilloso equipo que temos por aquí, vale? Bueno, e entón, pois, chegamos á última. Non, xa te rematamos a todo isto, non. Xa me perdín en todo o discurso. Vamos a facer o que dicíamos, a canción de adiós, que nos falta por tocar. A nosa última canción, a canción de adiós. Esperemos, desexamos que nos guste. Vamos con ela. E que xuntos sigamos disfrutando da música e do seu poder transformador. Efectivamente. Non sei onde está, pero creo que se me escapou Pablo. Non se me escapou. San Pablo hoxe, porque vou a dicir San Pablo. Bueno, acá de chegar Pablo, que é o representante, dirixe a Fundación Buró. Pablo, non sei se o digo ben, pero bueno, nos acabas de dar unha noticia que eu estou tremendo. Bueno, grazas a Pablo, grazas ao Concello, podemos ir a Madrid. Respiramos tranquilos, equipo directivo, respiramos equipo de sombra. Nada, eu simplemente dicir algo, bueno, agradecer enormemente esta noticia que acaba de ser agora, non é sorpresa incluso para todos nós, pero eu dicir que Son das Flores
son de sonido e son de pertenza. Eles non están incluídos en ningún sitio. Eles pertencen ao Vicente Risco, pertencen ao Barrio das Flores, queren facer comunidade e teñen moitísimas cousas que amosarnos. Agradecemos enormemente nos profes, porque aprendemos todos os días deles, todos os días. Entón, eles se merecen ser, se merecen estar, se merecen un futuro maravilloso, recollidos un pouco, guiados un pouco da man da profe Sandra, vamos todos, non solamente os nenos, entón, eu penso que un aplauso enorme para eles. Bueno, pois dicir que ao principio vos dixen que desesábamos ir a Madrid, tiñamos ese concerto programado para a próxima semana pendente de ter os cartos para poder facer a viaxe. Vamos a Madrid, entón eu penso que isto merece outra canción, non? Sí! Merece outra canción. Vale, pois vamos a cantar entón. Como dicía Sandra, a nosa directora do cole, Son das Flores somos todos, todos somos Son das Flores, cada un de vos que estades aí sentados sois un pedacinho de Son das Flores. Temos unha canción, un fragmento de unha canción que nos gusta moito, tamén de Ernesto Campos, A voz dos nenos, que é un pouco a representación do que Son das Flores, ese himno á esperanza, ese himno á ilusión, ese himno que é tan esencia de Son das Flores. Vamos a proxectalo e queremos que o cantemos todos xuntos, todo o auditorio, porque todos somos Son das Flores. Moitísimas grazas por estar con nós e desexamos vervos nos próximos concertos.